Que tal? Boas tardes. Moitas grazas por virdes a acompañarnos a esta tarde magnífica para falar sobre as achegas xurídicas e cuestións ambientais. En primeiro lugar, dar as grazas á Academia por convidarme, a pesar de coñecerme. Entón, eso en primeiro lugar. E en segundo lugar, isto é sempre o típico, non? Cando se empeza. E, en segundo lugar, eu creo que a persoa que lle fixo a pregunta aquí que sobre por que a Academia fala de medio ambiente, fala de dereito, eu creo que confundir lingua con literatura. Parece ser que a Academia para algúns debe estar restringida a falar de literatura e de poesía, e sendo eses dous elementos indispensables para a alma, tamén o son os outros temas que estamos tendo aquí hoxe para debater, e en segundo lugar porque excluir a lingua do resto de cuestións de actualidade significa deixala morrer ou matala directamente, non? Por lo tanto, alegre deste convite. Comezo a miña reflexión, veño aquí a falar claro, dunha cuestión ambiental, dunha cuestión xurídica, dunha cuestión económica. Veño a falar de diñeiro. Veño a falar de diñeiro porque as empresas multinacionais, o gran capital, non está preocupado polo medio ambiente, pero onde lle doa é nos cartos. Entón, hai unha forma lateral de protexer o medio ambiente que é blindando económicamente pois todas as circunstancias que rodean a protección do ecosistema e particularmente a causación do dano. Nunha economía que a día de hoxe segue estando dominada de forma apabullante polos combustibles fósiles, o transporte de hidrocarburos por mar ocupa un lugar indispensable no funcionamento da economía capitalista global. Cifras, así faladas de memoria. No último ano no que datos, 2024, foron extraídas 4.500 millóns de toneladas de petróleo das entrañas da terra, das cales 2.000 millóns de toneladas, case a mitade, foron transportadas por mar, mediante distintas formas de hidrocarburos. Deses 2.000 millóns de toneladas, segundo o FIDAC, do que despois falarei, o Fondo Internacional de Danos Causados por Hidrocarburos, son movidas polos océanos do planeta en 8.000 barcos graneleiros ao cabo do ano. Pois ben, segundo os datos dos que dispoñemos en relación ao corredor de Fisterra, o corredor de Fisterra move diariamente, ten un tráfico anual de 40.000 buques, o 30% dos cales transporta sustancias perigosas, e desas, en términos de cifras concretas, pasan entre 10 e 12 buques petroleiros ao día, o cal nos sitúa en sobre 3.600 ao ano, o cal, se temos en conta que o tráfico mundial é de 8.000 petroleiros, pois nos harían as contas de que a mellor entre o 40 e o 45% do tráfico mundial de hidrocarburos pasa polo corredor de Fisterra. Isto para poñernos en situación de cal é a importancia do corredor de Fisterra, que son, polo tanto, as costas galegas, que forma parte aínda do espazo da soberanía territorial española, concretamente dentro da plataforma territorial, da zona económica exclusiva, a zona onde se exerce soberanía, dentro do tráfico mundial. Esta importancia económica deste corredor ten un correlativo, claro, cando un tropeza, cando un vai moitas veces polo camín tropeza, non? E entón, segundo os mesmos datos do FIDAC, a fachada noroeste da península temos a dubidosa honra de estar entre as 10 zonas con maior índice de sinistros de barcos petroleiros de todo o planeta, non? A ruta marítima euroasiática. E en canto tamén aos rankings históricos, 3 dos buques que se afundiron fronte ás costas galegas teñen tamén a dubidosa honra de estar entre os 25 sinistros máis relevantes da historia por fuel vertido ao mar, non? O primeiro deles sería o Urquiola, que está no número 10 a nivel histórico mundial, despois estaría o Mar Exeo, e despois estaría nos postos 20 e 21 o Mar Exeo e o Prestige, non? Por lo tanto, temos un ranking que desde logo nos sitúa nun lugar importante, duvidosamente privilexiado do planeta, pero iso tamén nos coloca nunha posición de forza, como despois intentarei demostrar. Despois do Prestige, que
como sabedes, tivo lugar o sinistro a fines do ano 2002, ata a última data de datos disponibles, no corredor de Fisterra se produciron sobre 500 incidencias relacionadas ca navegación de buques, algunhas delas que tuveron que ver con buques graneleiros, aínda que non todas teñen trascendencia mediática. Ben, estes datos nos colocan nunha posición moi concreta e, claro, se sumamos a isto a que o Estado español tamén dispón non solamente nas súas augas do corredor de Fisterra, senón tamén do paso de Xibraltar, coloca o Estado español nunha posición verdadeiramente relevante a nivel mundial en canto a paso de barcos, de buques polas súas augas territoriais. E isto ten moitísima importancia a hora de facer forza ou de ter unha presencia nos organismos internacionais ou na escena internacional a hora de expoñer ou impoñer condicións para sentar as bases para un novo tratado de responsabilidade civil de danos causados por hidrocarburos que vai ser do que trate de expoñer agora e de explicar como é o seu funcionamento da forma máis sintética posible. Algúnas pistas tamén sobre datos antes de iniciar a exposición. A catástrofe do Prestige ocasionou unhas perdas por uns danos que foron avaliadas en función dos estudios entre 2.900 e 7.000 millóns de euros. Os datos varían moito, pero voume quedar cas cifras que fixo propias a Fiscalía cando realizou a acusación no xuizo polo Prestige no seu momento na Audiencia Provincial da Coruña, cando cifrou os danos en 4.300 millóns de euros. Por lo tanto, quedémonos con esa cifra, por ser unha cifra aceptada polos poderes públicos españois. Pois ben, o sistema de aseguramento de responsabilidades por danos causados polo vertido de hidrocarburos, que tiña dous niveis de aseguramento, o nivel da aseguradora directa do buque, que vai ser o que responda polo vertido, e, en segundo lugar, polo Fondo de Compensación de Hidrocarburos, que é o segundo nivel de responsabilidade, cubriron, respectivamente, 22,7 millóns de euros e 149 millóns de euros, co cal sumados apenas 170 millóns de euros. E hasta 4.300 millóns de euros, quen pagou iso? Bueno, pois, o aplauso mereceros vos todas e todos, porque fostes todas e todos vos os que pagastes o sinistro. O cal xa, desde o punto de vista económico, da lógica xurídica e da xustiza material, formulan unha grande cuestión. É xusto e é lóxico que si o beneficio do transporte de hidrocarburos é privado e, polo tanto, quede en maos dunhas corporacións de carácter multinacional que son as que se quedan co beneficio e que a plusvalía do transporte de hidrocarburos, despois o dano o teñamos que socializar e que pagar todos? Parece que non é moi lóxico, que non é moi xusto. Non fai falta ser xurista para darse conta de algo que é moi intuitivo. Ben, pois sobre estas bases son sobre as que quero formular, despois da exposición, unha alternativa que dorme no caixón dos xustos, evidentemente, pero que é necesario formular e manter viva, non? Como funciona hoxe en día o sistema de responsabilidade civil? E poñéndonos en situación, como acabo de casi de avanzar, non? Pois un barco vai circulando e, segundo os convenios internacionais, ten que ter asegurada a súa responsabilidade para o caso de causar danos por unha serie de cantidades e nunha serie de circunstancias. As cantidades máximas a día de hoxe son directamente do seu asegurador un máximo de 22,5 millóns de euros e tras as reformas que tiveron lugar, non despois do accidente do Prestige, sino despois do accidente do Erika, que foi un buque graneleiro que afundou diante das costas bretoas, pero sí que é certo que, a forza dos dous sinistros, pois deu lugar a un espoliamento da situación. A día de hoxe, a cantidade máxima indemnizable son 849 millóns de euros. Repito, cos datos de 2002, o accidente do Prestige causou 4.300 millóns de euros, co cal, despois deses sinistros, 22 anos máis tarde, a situación sigue sendo notoriamente insatisfactoria. En que se basea este sistema de responsabilidade civil? Basease nos principios que veñen prácticamente do dereito romano sin ningún tipo de modificación. Que a empresa marítima é moi arriscada, porque o barco de vela entra no mar e non se sabe se vai volver. E, polo tanto, é que poñerlle moi fácil o empresario marítimo, porque nunca sabe se a súa carga vai quedar no fondo do mar, a súa carga de trigo que vende de Cartago Nova. Parece que nos estuveramos movendo en parámetros de hai 2 milenios, pero en realidade esas siguen sendo as bases do
do dereito marítimo contemporáneo. É dicir, un dereito marítimo que dá moitísimas facilidades á navegación e por iso están admitidas, toleradas e incluso, non direi que promocionadas, pero lo pienso, os pabellóns de conveniencia, os paraísos fiscais e os paraísos de todo tipo que permiten e permitían, e se puxo en manifesto cando foi o tema do Prestige, a navegación de verdadeiros barcos chatarra andantes que apenas podían con sí mesmos e que despois daban lugar a todos estes sinistros. Pero a nadie lle preocupaba isto. Por qué? Porque a responsabilidade no caso de que iso ocasionase un sinistro era moi baixa, polo tanto, as empresas lles compensaba e lles compensa a día de hoxe seguir navegando en condicións moi precarias porque se perde a carga pouco se perde en relación co beneficio que obteñen habitualmente. O sistema que temos en vigor e que rexe para o Estado español non é a normativa interna española, sino que é unha normativa convencional, unha normativa internacional que foi auspiciada pola Unión Marítima Internacional, dependente das Nacións Unidas, e que establece un convenio que é do ano 63 cunha versión do ano 92, que é o Convenio de Responsabilidade Civil por danos causados por hidrocarburos. Vou debullar simplemente as características fundamentais deste sistema. A primeira delas é o ámbito material, é dicir, no caso de que ocorra un sinistro e ese sinistro causa danos na ribeira marítima dun estado que seña aparte, do cal hai 150 estados, algo menos de 150 estados partes en todo o mundo, se produce ese suceso que desencadena todo o procedimento de recoñecemento de responsabilidade. Pero a primeira cuestión que chama a atención é, dentro do ámbito material, que danos quedan incluídos, que danos van a ser indemnizables de todo o que provoca marea negra. Porque poderíamos pensar, home, todo dano, non será indemnizable? Pois non é todo dano. Queda excluído, e isto nos interesa hoxe aquí neste foro especialmente, o que se chama o dano ecolóxico puro, aquel dano ambiental que non é avaliable económicamente. Canto vale a pérdida dunha especie? A desaparición do arao das costas galegas no momento do Prestige, que foi unha evidencia científica, e ainda que despois viñeran novos exemplares, pero se produciu a perda do arao, canto vale a perda dunha especie? Canto vale a desaparición dunha especie autóctona que na cadea trófica come o petróleo? Canto vale a contaminación que causa eso no ecosistema? Eso non é medible económicamente. Pois todo eso, que non é medible económicamente, pero que podía entrar ou ser valorado pola vía dos danos punitivos, que se chaman, que é unha forma de sancionar o dano ecolóxico que non ten avaliación ambiental, ou ben os gastos que excedan do que, como dice o convenio, é razonable para a recuperación ambiental, razonable ou irrazonable. E logo, que marca a razonabilidade da recuperación do dano perdido? A empresa que causou o dano? Home, eu non podo invertir tanto na recuperación dunha especie, que total é un páxaro. Eso é o que razonan as empresas que están detrás do convenio hoxe en día vixente. Esa é a primeira gran exclusión. A segunda gran exclusión serían os danos morais. Canto vale a pérdida da paisaxe para a poboación? Deixa que falamos de paisaxe antes. E dos danos morais, ademais da apreciación da paisaxe, os danos psicolóxicos, houve unha víctima, polo menos que se sabe ao accidente do Prestige, que foi o alemán de Camelle, que colleu unha depresión, deixou de tomar a medicación por o corazón e morreu. Canto vale iso? Iso, en todo caso, non ven recollido. E tamén quedan excluídos os danos indirectos, é dicir, non aqueles que sofre directamente toda a industria e todos os sectores que están na primeira liña de costa, pero sí aqueles outros que, dependendo deles, pois quedan afectados. Cando deixa de vir o xénero e substitúe por outro xénero de fora, polos percebes que viñeron de Marrocos, isto foi verdad, claro, despois a recuperación do mercado autóctono, canto vale iso? Canto vale a pérdida de posición no mercado? Canto vale a pérdida daquele distribuidor que por non haber xénero non puido traballar tampouco? Terra adentro. Todo eso non está valorado no propio convenio e, sin embargo, son danos que son directamente imputables á marea negra. Por lo tanto, é un primeiro aspecto que cabería discutir. A segunda gran cuestión, cando me faltan 10 minutos, tú avisa, 10, non 5. A segunda gran cuestión é como se escolle, como o convenio escolle quen é a persoa responsable dos danos. A Shell Company, a Moroccan Oil Company, extrae o petróleo dun pozo, meteo nun oleoducto, despois ten unha personificación xurídica distinta no medio da industria de acumulación de porto, despois esa industria colle e vende a carga a un terceiro, a un broker, que pode ir variando, pode ir comprando ou vendendo na bolsa de Nova York a carga mentras o barco vai andando.
Hai un empresario marítimo que é o que se encarga de coller a carga para leválo ao porto de destino, pero ese empresario marítimo seguramente non é o que directamente realiza a actividade marítima, sino que contrata con un fletador que ao mesmo tempo tampouco é o propietario do barco, que é un terceiro distinto, o que carga as cousas no buque. Logo hai unha compañía que selecciona a tripulación que vai ir ali, pode haber unha dirección náutica distinta tamén de todos os anteriores, lévase o barco, lévase a carga a porto de destino, o porto de destino se coloca nunha empresa diferente que a que recolle o fuel, logo pasa a unha refinería que ten outra propiedade diferente, logo se distribúe e logo se refina, ou se xa está refinado se coloca nas gasolineiras. Quen debe de responder polos danos do petróleo cando hai unha marea negra? Bueno, pois o convenio vos soluciona, moi fácil. O único responsable é o propietario do buque. Punto. É o sistema de canalización exclusiva e excluinte de responsabilidade. E entón, claro, eu podría dicir, bueno, entón, e como se organiza logo a propiedade do buque? Pois é moi fácil, é un sistema que na práctica se chama as One Ship Company, é dicir, son sociedades limitadas, constituídas, evidentemente, en paraísos fiscais, que teñen como única obxecto de propiedade o propio barco. E entón, eso sí, responde co seu patrimonio en caso de accidente, co barco no fondo do mar. Este é o sistema de responsabilidade civil actual, vixente en 2025. Hai unha exclusión explícita de todos os demais axentes que mencionei. No procedimento xudicial que se seguiu con relación ao Prestige se falaba de ata 25 sociedades interpostas que tiñan relación ca carga que se transportaba. E entón a cuestión é clara. Dentro de todo este sistema que acabo de denunciar, acaso non se benefician todos do transporte da carga perigosa? Quen é? Que xenera o risco? Quen xenera o risco, a actividade que xera o risco é o transporte da carga. O buque en sí mesmo non xera o risco. Se se afunde o buque e o buque leva auga, pois non hai ningún problema. O que xera o risco é a carga, pero o propietario da carga queda indemne. Todos que traficaron ca carga antes e despois quedan indemnes. E todos os intermediarios que sabían como estaba o barco, como era a tripulación, como era o contrato de flete e como era o empresario marítimo, todos eses quedan excluídos. Tamén quedan excluída a ITV dos barcos, as sociedades de clasificación. Todos quedan excluídos. Bueno, pois este é un sistema que foi alabado, lóxicamente, pola gran industria, porque é un sistema simple, non? Xa sabes quen é, punto, non? E entonces a partir de aí, pois tú vas e lle reclamas, non? É un sistema que chamamos predeterminación subxectiva legal do responsable, que ten esas características. Cabe unha alternativa a este sistema? Xa vou anunciando parte da alternativa. Pois, evidentemente, sí, cabe unha alternativa que ven constituída por chamar á porta de todos aqueles axentes que interveñen no transporte da carga e que se benefician do transporte da carga. Porque, claro, nunha sociedade como a nosa, que é a sociedade que se chama do risco, é dicir, unha sociedade que se lucra, que se desenvolve, que progresa, gracias á realización de actividades perigosas, conducir é unha actividade perigosa. Pero conducimos porque asumimos que nos compensa a pesar de ser perigosa. Bueno, pois isto igual. Toda a xente que se beneficia desa situación de actividades perigosas nunha sociedade do risco, como contrapartida a ese beneficio, ten que responsabilizarse ou corresponsabilizarse do dano que pode causar a súa actividade. Parece lóxico, parece xusto. Usted gaña moito diñeiro cambiando o petróleo de sitio, bueno, pero se usted se tropeza e lle cae o petróleo, terá usted que responder. Por que vai responder a poboación do Estado ribeireño? Pois a día de hoxe isto non é así. A natureza xurídica do sistema de responsabilidade de hoxendía é especial, obxectiva, atenuada, directa, legal, imperativa e cuantitativamente limitada por suceso. Limitareime a decir do que agora interesa, que é unha responsabilidade que existe ao marxen da idea de culpa, da igual se houve dilixencia ou neglixencia, ou determinado tipo de dolo, non todo, pero determinado tipo de dolo, e o que é importante tamén que está limitada cuantitativamente por suceso, o que significa que de cada accidente que hai, as cuantías máximas polas que se responden foron as que fixen mención antes. O arqueo máximo de buque dá lugar a unha indemnización a cargo da aseguradora privada do buque de 22 millóns de euros a día de hoxe, e a outra, co fondo FIDAC. O fondo FIDAC, en realidade,
É un fondo de compensación que pagan os receptores dos hidrocarburos. E entonces van metendo aí nun peto e meten unha cantidade por se hai un accidente. Hai como dous petos diferentes, o do convenio do 92 e un convenio posterior que complementa ese primeiro peto. No caso de estar o Estado suscribindo eses dous fondos, a cantidade máxima foi a que me referí antes, creo, que son 847 millóns de euros o cambio a día de onte, que estuve consultando. Eso é o máximo que a un Estado lle pode reportar o aseguramento obrigatorio deste sistema. Bueno, caben alternativas a este sistema? Xa vou avanzar directamente para non quedarme sin tempo. Eu creo que sí. Eu creo que sí por dúas razóns. Non porque soña máis listo con mellor peinado que naide, que non o son, pero sí por dúas razóns, porque, en primer lugar, hai unha experiencia previa, hai varias experiencias, pero hai unha experiencia previa de primeira orde que nos di que isto sí que é posible, e, en segundo lugar, porque a posición política, xeopolítica, vamos a dicirlo aquí nestes términos, o xeoestratégica do Estado español, é moi relevante. En relación á primeira das cuestións, existe un precedente normativo, que é a Oil Pollution Act, que aprobaron os Estados Unidos no ano 1990, tras a marea negra do Exxon Valdez, que foi un cargueiro que sabedes que tivo un derrame de fuel nas costas de Alaska, ocasionou unha marea negra moi importante, e entón os Estados Unidos, que teñen un sistema normativo distinto ao noso, certo, colleron e dixeron, isto non pode volver a pasar. E entón estableceron un sistema de responsabilidade solidaria entre todos os xentes que interveñen no transporte e ilimitada por todo o valor que seña cuantificable do dano causado pola marea negra, e a partir dese momento, calquera que ocasione un sinistro desas características se vai enfrontar a unha débeda que solamente vai rematar de sumar cando se remate de pagar a débeda disto. Entonces, a cuestión é, vale, e iso funcionou? Funcionou. Funcionou en dous sentidos. O primeiro deles, o impacto estadístico nos anos posteriores á promulgación da Oil Pollution Act deu lugar á disminución ao 50% do número de sinistros ou de incidentes relacionados ca navegación marítima de graneleiros. Que significa isto? Que as empresas colleron medo e dixeron, home, vamos a revisar os barcos, vamos a mellorar as rutas, vamos a mellorar a formación da tripulación, porque non queremos que isto pase porque nos vai o peto. Segunda cuestión, funcionou tamén en caso de desastre? Funcionou. Non sei se lembrades, fai uns anos, no Golfo de México, estoupou unha plataforma petrolífera de BP. E entón, esa plataforma, claro, ocasionou unha marea negra moi importante, moi importante. E entón, Estados Unidos dixo, señores de BP, hai que pagar esta conta. E BP dixo, non teño diñeiro. E dixeron, pois vamos a por ti con todo o que haxa. E BP pagou a conta, que foi a conta máis alta pagada hasta ahora na historia por un desastre petrolífero, e puxo a BP ao borde da quiebra. Pero eso, a forma de entender o capitalismo dos Estados Unidos neste caso, igual que cando dixeron Carl Lehman Brothers, non lle importou. Dixo, usted caerá se ten que caer, pero a lei ten que cumplirse. Ben, temos entonces un precedente exitoso, tanto desde o punto de vista preventivo e, polo tanto, no que nos interesa por o medio ambiente, como desde o punto de vista económico, de resarcimento completo do dano que se causa. Por qué? Porque se busca o diñeiro onde está e se vai a polos verdadeiros responsables, que non é un, son varios, e entonces se chama a varias portas para recaudar todo o que faga falta recaudar. Entón, a partir de aí, con esta primeira premisa, a segunda é, pode o Estado español promover unha reforma deste calado? Home, pode promovela, ninguén lle quita que a promova. O desexable sería que no ámbito internacional se promovese unha reforma no sentido que vou expoñer agora, pero e se o resto dos estados non está pola labor, e neste contexto xa avanzou antes Alba, non estamos no mellor momento para este tipo de cousas, pode o Estado español impoñelo de forma unilateral? Na miña opinión é que sí. E digo que sí por unha razón, porque nos exercemos a soberanía sobre dous pasos inocentes, que son o Corredor de Fisterra e o Estreito de Gibraltar. O paso inocente de buques significa que, a pesar de un Estado exercer a soberanía sobre unhas augas, permite que os barcos pasen, sempre que non lle causen un dano ao Estado, polas súas augas sobre as que exerce soberanía. Eu entendo que o Estado español podería impoñer unilateralmente unha normativa que dixese a que non cumpla as nosas condicións de aseguramento non pode utilizar nin o Estreito de Gibraltar nin o Corredor de Fisterra e que vayan por outro sitio. Xa está.
Habría problemas políticos? Supoño. Económicos? Por suposto. Xeoestratégicos? Claro que sí. Pero os barcos iban a estar en unhas condicións de maior afastamento que nos iban a colocar a nós en posicións de maior seguridade. Isto xa fixo Estados Unidos. Por lo tanto, se eles puideron, eu non teño o complexo que ten a Unión Europea neste momento a hora de falar cos Estados Unidos. Eu creo que nós tamén podemos. A partir de aí, que tipo de réximen se podería configurar? Pois un réximen que, desde logo, seguise un patrón semellante no que fose adaptable da Oil Pollution Act. E claro, é un sistema singular, certo que é singular, pero que en realidade todo o dereito convencional é singular. O dereito convencional, é dicir, o dereito que pactan os Estados, non se parece a ninguna das súas normativas internas, nin ten por que selo, porque é unha convención para funcionar en parámetros que se consideran útiles para todos os países. Na miña opinión, os suxeitos responsables terían que ser non somente o propietario da carga, que debería responder porque o propietario da carga é o que posúe, é o titular do material que produce o risco, porque o risco da marea negra que o causa é o petróleo e está excluído no sistema actual. O propietario da carga, o propietario do buque, unha responsabilidade obxectiva porque se beneficia do transporte e subxectiva tamén porque responde ou debería responder do bon estado do buque cando a situación se produce por neglixencia. Tamén o cargador, o cargador, o empresario marítimo e o fletador, porque son os que escollen o barco sabendo cal son as condicións e, ademais, se benefician do transporte. E, finalmente, tamén a responsabilidade por parte da sociedade de clasificación, neste caso non obxectiva, sino subxectiva, no caso de que se verificase algunha imprudencia no suposto de pasar a inspección técnica dos buques. Isto en canto aos suxeitos responsables. En canto a cal debería ser o dano indemnizable, pois, como avancei antes, todo o demostrable e todo o avaliable, incluído o dano ecolóxico puro, pola vía dos danos punitivos. En terceiro lugar, que tipo de responsabilidade se establecería entre os distintos suxeitos responsables? Na miña opinión, solidaria entre eles. Punto. Que significa isto? Significa que as vítimas poden reclamar a calquera deles polo íntegro do dano causado, sin prexuizo do dereito que teñen eles interno a repetición. E aí é cando, na miña opinión, se debería ter en conta a hora de establecer un sistema de repetición do pagado, se interveu ou non culpa ou neglixencia, ou se acaso dolo de algún dos axentes que interviñeron, se é que era posible imputarlles responsabilidade subxectiva. Isto xa sei que para os non xuristas é un pouco complexo, pero bueno, quería enunciarlo polo menos, non? E este sistema ten que ser de aseguramento obligatorio. Que significa isto? Que ten que haber unha constitución de garantía suficiente para poder navegar. Evidentemente, unha sola empresa non pode facelo por ela sola, por moi poderosa que seña, pero si o conxunto dos beneficiarios do transporte deben de contribuir eficazmente a un fondo. Algún sector da doutrina dixo, pero un fondo ilimitado, canto ten que ter? A mí ocurresme que podese establecer como cuantía orientativa a maior cantidade pagada nunca por unha marea negra hasta agora. Entón, podemos valer de referencia para facer algo finito, non? E aí o FIDAC cumpliría un triple papel, non? De garantía externa de cara aos acreedores para poder cobrar as víctimas, de garantía interna para que o que recibiu o que realizou un pago poda repercutilo, e despois tamén de aseguramento por medio do fondo suficiente para o caso de insolvencia de algún dos interventores no sistema de responsabilidade. Bueno, e hasta aquí a miña proposta de unicornio para o sistema de responsabilidade civil causada por os hidrocarburos. Gracias.